Bueno, boa tarde. Aquí estamos como si fóramos hoxe un grupo de fusitives climáticos aquí refuxiados en este entorno maravilloso que sempre crean os libros e con unha compañía maravillosa tamén, non? Creo que está aquí unha parte reducida, pero bueno, do mellor que hai en Vigo, así que a caras amigas e amigos, así que é un placer estar aquí hoxe e para min tamén un placer estar aquí para presentar a unha amiga e a un amigo e a un libro onde participan esta amiga e este amigo, Carme e Quique. A verdade é que eu, ata que me pediu Carmen presentar o libro, estar aquí hoxe con vos e con ela e con el, non sabía deste corpo que ten este título, este libro que ten este título que me encanta, non? Cuerpos en rebeldía. Esta tamén é unha reunión polo que así a vista deixa percibir, non? De corpos máis ou menos rebeldes dese lado e deste lado absolutamente rebeldes. Algunhas por idade, porque comentábamos antes, ai, que cansadas estamos, por favor, esta vida pide outra e tal e cual. Estamos rebeldes, absolutamente, pero ao mesmo tempo tamén esperanzades, non só a que mude o tempo, senón de que mude o mundo. É un placer para min presentar a Carme e a Quique porque representan unha das cousas que máis me gusta no mundo, que creo que, o sea, coa idade doume conta que é máis importante das cousas importantes do mundo, e é que nos nosos traballos como docentes que somos, as tres persoas, non, que estamos aquí deste lado, estas dúas persoas aunan coñecemento e militancia e activismo. Durante tantos anos de traballo na academia era un tópico casi decir que a academia era un lugar sin militancia, no? Que a xente na academia non facíamos militancia. Entón, cando atopo saber militante e saber activista, pois é como se di en América Latina, unha gozadera. Este libro é tamén unha gozadera, no que non me deu tempo a lelo todo, tamén teño que dicir, pero na parte que eu lín sí que me permitiu disfrutar, que é outra das cousas imprescindibles na vida, disfrutar do que lemos, do que vivimos, do que experimentamos, non? E, sobre todo, disfrutar deste saber, que é un saber rebelde, e que tamén é un saber, efectivamente, en rebeldía, non? Este libro, Cuerpos en rebeldía, aproximaciones interdisciplinares, reúne 9 artigos, 9 puntos de vista interdisciplinares, non? Dende o punto de vista da filosofía, da antropoloxía social, da socioloxía, da medicina, do dereito, da bioloxía, da neurociencia e mesmo do deporte, asedios, digamos, asedios ao corpo tamén, non? Como se ten pensado o corpo dende a ortodoxia, pero sobre todo como se está pensando o corpo, como se está deconstruindo ese corpo ortodoxo, da ortodoxia, da norma, e como se está construindo, como o pensamento leva décadas construindo estes corpos heterodoxos, estes corpos rebeldes, estes corpos en rebeldía, non? Os artigos que reúnen este libro, insisto, diferentes nas súas temáticas como son nas súas fundamentalmente nas súas temáticas, non? Comparten sobre todo unha visión, o sea, pese a ser enfoques multidisciplinares, que, insisto, todos eles comparten a visión dun corpo non como mera carne, non como mera encarnadura do suxeito, non?
o sea, abundando en esa dicotomía corpo-mente ou corpo-espírito, senón, o sea, e considerando entonces a carne como algo pasivo, como un mero revestimento do importante que a mente, ou a alma, ou o suxeito, non? Sino como un corpo encarnado, un todo inseparable, materia, pensamento, corpo, corpo-mente, corpo-espírito, o sea, desactivando ese par que tamén, por certo, un par que entendía o corpo como algo pasivo frente á mente que era activa, no? E creativa e actante, a facedora do suxeito, non? Este suxeito é un suxeito encarnado, un suxeito do corpo como experiencia vivida, como experiencia experimentada, non? O sea, o corpo como algo sentido, vivido, experimentado, colócanos este corpo vivido, este corpo experimentado, colócanos nun lugar dende onde construímos o coñecemento. É dicir, todos estes artigos comparten tamén a idea de que o coñecemento se construe dende un lugar, no? Que o coñecemento sempre está situado. E que o corpo, ademais, está marcado pola experiencia, non? E está marcado por a experiencia que dá vivir nun corpo sexuado, nun corpo de unha idade, dun corpo dunha raza, dun corpo traballador ou non, dun corpo, en fin, dun corpo vivido, non? E en todas estas diferencias, o sea, todas estas diferencias sabemos que son ademais lugares de identidade, non? Pero sabemos tamén, dende hai varias décadas, polo menos, non? Que estas marcas de diferencia, estas marcas que marcan o noso corpo e o noso ser, que nos fan como somos, o que somos como seres sociais, pero seres individuais, como suxeitos, non? Sociais e individuais, todas estas marcas, todas estas identidades interseccionan, non? Xa sabemos que a identidade é interseccional, e interseccionan e crean un tecido vivido que é o que somos, no? Esta individualidade que somos, un tecido feito por todas esas experiencias do sexo, do xénero, da sexualidade, da raza, en fin, da clase, da idade e da capacidade e etc. No? E este texto que presentamos aquí hoy é un texto que fala esa lingua, ese texto do corpo, non? Dos corpos que somos. E comparte tamén a idea, ademais desta idea de que o coñecemento é sempre situado, ademais, todos estes textos, estes que conforman o libro, non? Este conxunto de ensaios atenden aos discursos, non? As narrativas, ao discurso que producen corpos dunha determinada maneira e teñen efectos sobre as vidas deses corpos, non? Producen corpos normais, corpos anormais, corpos sans ou corpos patolóxicos, corpos fermosos ou corpos abxectos, corpos, como di Judith Butler, que importan ou que significan, fronte a corpos que non importan, corpos que son prescindibles, que son asignificativos e mesmo insignificantes, non? No que ten que ver boa parte dos textos, non? Recurren a esta primeira diferencia, a este primeiro par sexo-xénero, e traballan aí, non? Dende as epistemoloxías feministas. E tamén diría que todos os textos, pero o texto de Carmen e o texto de Quique concretamente, que traballan sobre epistemoloxías feministas, no que ten que ver co sexo e co xénero, coinciden en que os corpos sexuados non existen fora dos significados sociais que se lle dá aos corpos sexuados, non? E a idea de sexo e a idea de xénero, e con Judith Butler tamén en que a asignación de sexo non é descriptiva, senón que é normativa, non? Que tanto sexo como xénero non son descriptivos, senón que son normativos, que producen corpos normativos, non?
Entón, isto teño un pouco desorganizado, porque ahora teño, se me mezclan aquí as preguntas que teño para logo, pero hai unha parte que non era sí, por si acaso, aquí como se di o estimado público non, como se di? O estimado auditorio, bueno, non sei, hai unha, como se di esa fórmula? Como é? Pode ser estimado público ou querida audiencia. Querida audiencia. Bueno, gústame máis o de querida audiencia, hoxe sí, pero por si acaso a querida audiencia non ten preguntas, pois eu teño aquí unha batería de preguntas que bueno, tal vez Carmen que presente o seu traballo e tal vez Quique que presente o seu, porque despois hai unhas cuestións de ambos traballos que me gustaron e nas que me gustaría afondar, pero tal vez se xa para despois. Non, di. Sí. Que non sei. Bueno, pois o pregunta, ou preguntades xa cando que irades, o sea, isto é así de aberto total, somos corpos abertos tamén, non? A experiencia e aos discursos e todo isto. Bueno, pois tanto Carmen como Quique parten da epistemoloxía feminista e no caso de Quique, ademais, se dá esta, bueno, circunstancias e as casualidades estas que xustamente hoxe Quique tamén fala da teoría das discapacidades ou da teoría CRIP, non? E xustamente hoxe se debatía no Parlamento a modificación, xa sabedes, da Constitución, artigo 49 da Constitución, para que as persoas con discapacidade non se sean chamadas, como nese artigo, minusválidas ou disminuídas, peor aínda, non disminuídas, non? Bueno, a votación é os xoves, pero parece que todos os grupos parlamentarios están, bueno, a favor obviamente, a favor do cambio, menos Vox, non? Que escuitei hoxe no telediario que vos dicía que estar a favor, o sea, votar a favor significaba blanquear ao PSOE. Non entendí moi ben que quería dicir eso, pero bueno. Vale, e entón seguramente a teoría CRIP é a máis descoñecida, bastante menos coñecida polo menos que as epistemoloxías feministas das que xa temos como décadas, as que levamos décadas de aprendizaxe, non? Entón o mellor que bueno, cando tomes a palabra, cando sexa que tomes a palabra, pois a mí o sea, gustaría que afondaras un pouco en esa idea e sobre todo hai unha cuestión que non entendín, que era unha diferencia entre, o sea, claro, ti traballas sobre estas ideas que é un corpo san, que é un corpo adecuado e non desde o punto de vista da funcionalidade social, non? O sea, introdúcenos nos estudos sobre a discapacidade e a teoría CRIP, e hai unha cuestión que a mí me gustaría, tal vez porque non entendo moi ben, non? A diferencia entre precisamente discapacidade, o sea, como que corpos que a mí me sigue parecendo unha palabra negativa, porque ata onde eu sei o prefixo dis é sempre negativo, o privativo ou, non? Minusvalorante de algo, pero, o sea, corpos con, o sea, discapacidade, persoas con discapacidade, como si a discapacidade fora un constructo e non, pois, como unha eiva do corpo, non? Porque en inglés había outra palabra para enfrontar a esta. Impairment. Entón, bueno, ao mellor si te apetece despois, cando queiras falar sobre isto, eso sí, non? E bueno, e Carmen, que parte tamén da epistemoloxía feminista, para chegar á epistemoloxía queer, non? Mais ben, tamén hai aí como unha pregunta, existe unha epistemoloxía queer? E de haber unha epistemoloxía queer, e eu tamén creo que sí, non? Quere dicir isto que hai unha epistemoloxía, un coñecemento cis-hetero? O sea, que falemos de epistemoloxía queer quere dicir que a epistemoloxía como disciplina en realidade podería apelidarse epistemoloxía cis-hetero,
E aos dous tamén vos quería preguntar para que sirve o coñecemento ou as epistemoloxías dos corpos non normativos, dos corpos disidentes, non? Para que nos sirven, a que contribúen, non? E como, o sea, onde nos colocan, si asumimos estas epistemoloxías, e onde, como, e onde colocan aos saberes aprendidos, non? Dende, digamos, o sistema. Recordaba tamén cando li esa frase, ese título de ese pequeño libriño de Preciado, que se non me equivoco, porque nunca sei, os títulos nunca me saen ao dereito, así, tal. Eu son o monstro que fala, eu son o monstro que fala. Que vos fala? Eu son o monstro que vos fala, non? Bueno, pois que pasa cando falamos os monstros, non? Que lle pasa ao sistema? Cando falamos os corpos desobedientes, resistentes ou denunciantes, non? Cando os monstros falan, non? De Carmen me gusta tamén moito que usas dous conceptos aí que me chiflan, un de Sara Ahmed, o de o mundo oblicuo, non? Que me gusta, un dos meus favoritos era o do chan líquido, non? O que vivimos en un mundo líquido, un chan líquido, pero este de mundo oblicuo, bueno, me parece que transita uns territorios parecidos, pero tamén como metáfora me parece moi bonita, non? E a de Judith Butler de desconcerto epistémico, non? O coñecemento situado sobre os corpos, sobre as experiencias, sobre as identidades, non se necesariamente nos aprende a poñer en valor, creo eu, non o mundo oblicuo ou esta mirada oblicua sobre o mundo, pero me gusta máis que mirada oblicua sobre o mundo, me gusta este concepto de mundo oblicuo, non? E nos aprende tamén ou nos coloca en algo que estábamos, pero bueno, agora xa sabemos que ten un nome, non? Este desconcerto epistémico de Butler, non? Fronte a ese mundo con un coñecemento digno de crédito, confortable, o mundo da verdade, da obxectividade, ese mundo, no? Ideal. E Carmen termina, aquí despois hai unha cosa que vou agardo para despois, non? Pero me gusta moitísimo porque tamén o teu final, cando usas esa frase de Clarice Lispector, perderse é tamén o camiño, non? E entón, me parece que isto é algo que fai este libro, non? Que estes 9 traballos nos permiten perderlos, vagabondear por estas epistemoloxías alternativas, non? E bueno, e ademais me parece que tampouco nos levan a porto, non? Sino que nos deixan ante a variedade, diversidade e, bueno, curiosidade destas miradas que miran a un mundo oblicuo, non? Despois teño preguntas. Vale, bueno, despois o exame. Gracias. Bueno, pues boa tarde, moitísimas grazas por estar aquí, o Milloriño de Vigo, parece ser, o sea, que sí, efectivamente, aquí que te sorto esto o Milloriño de Vigo, e moitísimas gracias, Bea, porque tienes unha parte moi importante, desde logo, do Milloriño de Vigo, e por todo ese traballo que durante décadas, podo decirlo, porque sí, é así, pero é así en positivo, ¿no? Le va sendo referente para moitas que te leemos, que te coñecemos, e que, bueno, que compartimos espacios epistemolóxicos contigo. Entón, eu vou explicar dúas cousas. A primeira, como surde este libro. Un pouco a historia. Claro, este libro, hai un momento na introducción a que se dedique un curso do Consello da Cultura Galega en colaboración co CSIC, en concreto, con un proxecto de investigación do CSIC que leva por título Epistemologías híbridas, cuerpos, biometrías e ensamblajes. É aí o que foi este proxecto que se remata ahora. Neste proxecto, no Consello da Cultura, a verdade é que tiven a honra de levar desde fai anos a sección de pensamento e agora o CEDIF, e no 2019 comenzamos a organizar Pensar con Orgullo. E, bueno, claro,
creo casi non sei, porque como o mundo LGTBI lle gusta tanto todas as primeiras veces, primeira xornada, primeiro, non sei, pero era unha das primeiras veces na que no Consello se poñía o foco sobre a cuestión da identidade das disidencias sexuais, non? E, bueno, foi un debate que tiveron a executiva e tivemos moi boa acollida, non? Teníamos moi claro que queríamos ese título, o de pensar e incluir o de orgullo, porque non? E que ademais queríamos que fora no marco da cultura galega, porque a cultura é a vida que temos, non? Son as experiencias que configuran ese corpo. Entón, ese era un espacio que de eso que foi así, pues non sei, esa primeira xornada, pues chegamos hasta hoxe con unha exposición, un informe feito, varias xornadas, moito material colgado e a amizade con Quique, que é o millor de todo ese, de todo feito, porque a Quique e a mí que nos separan pues, tamén varias décadas, nos uniu Haraway, a epistemoloxía feminista e pues, todo este traballo durante estos anos, xunto con Daniela Fernández, no seu momento e tamén Marta Lois, e hoxe, pois, dado que Marta está na política, Carlos Callón acaba de incorporarse ao proxecto que sigue. Entón, bueno, dende o Consello le propusemos a este proxecto no cal tamén participábamos, pois Quique como investigador da universidade e eu con esa cosa que nunca se sabe moi ben, bueno, profesora de instituto que investiga por libre, o que lle gusta a participar. Eulalia Pérez Cedeño, que é a coordinadora deste libro e que, bueno, pues é a primeira catedrática, no, de filosofía da ciencia, de lógica e filosofía da ciencia do Estado, e eu creo que é un referente á transformación do canon filosófico, que, conocidos de filosofía, non é pouca cousa. A que non son eles moi dados ás transformacións e menos ás transformacións feministas e transformacións queer, e Eulalia pues, ten un papel importantísimo en esa transformación. Entón se propuso que un pensar con orgullo, en concreto o de fai 2 anos, o sea, non o do 2023 sino o 2022, pues, as persoas que participaban aí expuseran as súas ideas. Nos llamamos a ter tamén seminarios onde un pouco pues, contrastábamos nestes 9 artigos, 9 capítulos, dades conta que hai xente que está empezando o seu proceso investigador e hai xente que xa está consolidada, como Marta González, o que leva anos. A mí iso me parece algo moi enriquecedor e moi importante. O cal, bueno, mañá de feito a presentamos pola mañá coa presidenta e me parece algo importante. É dicir, que se recoñeza dentro da nosa cultura galega, ¿no? Este espazo de reflexión e este espazo de creación tamén contidos e conceptos alternativos. Bueno, isto se materializa en un libro do que vamos a falar hoxe, que ten por objetivo, posiblemente, plantearse, bueno, que podemos pensar, ¿no? Sobre esos corpos que non aceptan, ¿no? Ser ni cartesianos, ni estar ahí en ninguna norma, sino que nos ponen sobre un foco que, es que igual no hay norma. A epistemoloxía feminista e as epistemoloxías queer transitan a maioría dos capítulos. Bueno, que máis eu tamén compartimos, pois ter traballado epistemoloxía feminista nos teses de doutoramento, entón, pois igual transitan máis. No meu caso, cando me plantexei participar aquí, para mí a epistemoloxía feminista foi unha forma de mirar ao canon de construción do coñecemento desde a crítica á neutralidade. O igual nos parece moi obvio, bueno, non sei se na academia é tan obvio, non sei, que o coñecemento non é neutral e que sempre é interesado, que sempre está atravesado polo poder e que, además, que pertence a eso que ti denominabas, non? Os saberes aprendidos, que son os cánones que despois nosotros, como loros, explicamos que están nos libros de texto. A que responde? A que realmente era máis interesante as aportaciones de Descartes que las de Spinoza? Pues igual no, pero igual quedaban moito mellor postas en o ascensor con a casa de Bea que en Spinoza, que estaba pues, sinalando outro sitio, o corpo, as emocións, a unha razón que hai. Confiar nela, pues, un poquito, y a veces, eso, y a ratos. As epistemoloxías feministas dende, bueno, pues todo
o feminismo de finales do século XX vai cuestionando ese saber en as diferentes disciplinas, quero decir, dende a bioloxía, medicina, o cal é fundamental, non? Incorporando as experiencias das mulleres e dando un debate moi grande que era, bueno, pero as mulleres tampouco somos unha identidade fixa. A ver que experiencias, en que contextos, que corpos, e que corpos e que idades, bueno, claro, toda a complexidade que eso ten, pero creo que fixeron un papel que despois igual pues quería afondar máis, importantísimo na transformación de algo que para os que vemos a filosofía é fundamental, que é o marco donde pensamos, donde nos movemos, e foi enseñarnos, mostrar o marco e decir, e este pode ter sido outro, pero este é interesado e corresponde aos intereses, bueno, tú decías cis-hetero patriarcal, son os intereses e de clase, ¿no? Os intereses e de raza e os intereses moi claros. A min o paso seguinte, non? Cando agora pues, podemos bueno, hai moita literatura, aunque non este incorporado realmente igual aos libros completamente ou as nosas aulas, pero creo que sí que rompimos bastante as costuras desos cánones dos saberes, non? E se incorporou unha perspectiva feminista, bueno, bastante, bueno, algo vamos a ser no, quero decir, partamos de que sí que hai unha presencia e que esa presencia intenta esas costuras. Que ocurre dar un paso a plantearse ya unas epistemologías queer que eso era a pregunta fundamental que se me pidió a min que abordara en un seminario. Claro, en tanto que as persoas, digamos, queer tomado como un concepto para non utilizar todas as siglas, ¿no? Que ao final tamén caen en la esencialización, ¿no? E en entidades entidades moi fixas, que sería como pues, casi la contraposición a lo que estamos esperando de una crítica a las identidades esencialistas, ¿no? O sea, esto es ser un o gay, o sea, o bisexual, esto es una cosa, esto no es como lo contrario, ¿no? Es una perversión de la propia categoría que tú estabas intentando que rompera ese marco epistémico. Entonces, bueno, aquí que máis hemos debatido moito sobre que conceptos, ¿no? E, de feito, no Consello decidimos utilizar identidades e disidencias sexuais, sabiendo que tamén lo de disidencias tiene sus problemas y que las siglas tienen un espacio también en la militancia que es importante, pero bueno, queríamos que ese debate se diera y mostrar, ¿no? Poner foco sobre o problema para seguir pensando, ¿no? Es verdad que Butler nos dice eso, pero también nos dice, a ver, las ideas no cambian el mundo, pero es que sin ideas no lo cambiamos. Entonces, claro, hay que darle a esto. Entonces, existe una epistemoloxía do queer. Eu aí simplemente fixen un xogo. O silencio é un espacio importantísimo do queer, ou foi históricamente na construción. Por eso utilicé a idea, ¿no? do silencio e de la epistemoloxía situada. Por moito que non sea Descartes, ¿no? Que y Kant y todos estos señoros, ¿no? Que nosotros tenemos unas, ¿no? Somos un sujeto ahí libre de nosotros, bueno, estamos en un contexto, estamos aquí, moito mellor que aí fora, que fai frío, ya estamos pensando esto porque tenemos, bueno, pues creemos que chegamos a fin de mes, sino igual teríamos que estar en otra situación, es decir, tenemos unos contextos de clase, de corporalidad y de experiencias que nos permiten corporeizar esa razón, ¿no? Tiene Siri Husband un libro maravilloso sobre las incertidumbres, ¿no? da verdade. Entón, claro, en o queer tampouco sabía, comparto con Quique tamén esa non sei, encanto, fascinación por Sara Ahmed, e ela me parece que aí nos dá algo para pensar de por qué estamos tan obsesionados, ¿no? Con la orientación e non con lo que implica, ¿no? Que as cousas, cando tú introduces esas novas experiencias corporales, no encaixan, e realmente los muestras, o por lo que ella dice, os objetos se vuelven oblicuos, y pone un ejemplo, ¿no? Que es donde vemos, ella dice, no solamente los cuerpos están en rebeldía, es que se pone en rebeldía toda la construcción. Es decir, tú te vas a sentar, nace el 24 de diciembre, ¿no? Imaginemos en una mesa, entonces donde se sienta el patriarca, donde se sienta aquella que le van a preguntar, ¿pero qué? ¿No tienes novio? ¿Cuántos los niños? No, claro. Entonces ela dice, a mesa é o obxeto que marca
toda relación epistémica. Cuando tú intentas en esa mesa pues introducir otra relación, que es esa, ¿no? Que no sea... La mesa cambia, y hasta dónde cambia, cuando cambia, realmente tienes que tener otro concepto, necesitas otro concepto de orientación, ¿no? sobre espacio, porque los otros dirán, bueno, vienen raros, o vienen tal, o... Es decir, pensad en aquel anuncio, ¿no? Donde o avó era o que entendía mejor a un neto trans, es decir, pero ahí ese es el ejemplo perfecto de lo que Asmed quiere decir, ¿no? Que como os objetos realmente marcan cuáles son las epistemologías que teóricamente, y además las tenemos tan claras que llegamos y sacudimos el sitio, que está todo, o sea, como muy claro. Entonces, a mí esa idea me parece una idea sugerente para pensar, pues podemos vivir más no desconcerto o realmente o objetivo de muchas das epistemologías alternativas, incluso as epistemologías CRIP, ten que ser mostrar esas costuras que hay que romper, ainda que sabemos que tenemos que, bueno, igual hacer epistemologías alternativas, pero claro, una vez que rompes pues nocións tan clásicas como verdade, objetividade, neutralidade, bueno, querer volver a reconstruirlas desde una perspectiva queer sería pues cuando menos una contradicción, ¿no? Igual pues tienes que decir, bueno, la neutralidad no existe y nos va sirviendo esto para este momento. Hay un debate muy bonito en el capítulo que fue dado y sobre las bases de la ley trans desde la epistemología, digamos, ¿no? Porque nos da, aparte de estas cosas que se dicen así en las tertulias de los medios de comunicación, da sobre todo para pensar, ¿no? Cómo se construye la psicología y a quién responde, ¿no? Y que, bueno, que es una disciplina terrorífica, o sea, vamos, aquí sabe mucho más que la psiquiatría, pero las dos dan mucho miedo, porque entras ahí, sales patologizado, pero por cualquier, la mínima cosa que, no sé, porque levantas un poco a cella de máis. Entonces, aí, o sea, esa un pouco era a idea, no, de cuestionarnos a epistemoloxía dentro queer, non incluso, se me permite, creo que pode dar para unha crítica a moitas identidades esencializadoras que estamos vendo nos propios movimentos LGTBIQ+, y póngase las siglas que quiera, es decir, no es tanto clasificar y, digamos, intentar introducir en una casilla como cuestionar las casillas, porque las experiencias de esa multiplicidad, de las experiencias por unidad, necesariamente, y de que esa casilla esté totalmente cuestionada, ¿no? O sea, a mí me gustaba la idea de desconcerto epistémico por eso, y no porque no nos dé cosas de debate, nos dé cosas para pensar, pero también nos obliga, bueno, como una crítica, ¿no? Una filósofa que leímos mucho, como que cuando llegas a algo nos decía, no, mira, eso ya está consolidado, no, mire, llegamos aquí, le damos muchas gracias al concepto de género y a otra, a pensar otro que nos libere un poco más, porque dentro de las epistemologías feministas una idea muy potente y que el objetivo del conocimiento tiene que ser la liberación, más que una búsqueda de la verdad y que, bueno, que sabemos os seus intereses. Entón, bueno, xa me enrollé bastante, creo, ¿no? A idea é, pues, simplemente pensar dende o corpo, pero, claro, pensar dende o corpo es, tamén hai toda unha trayectoria na filosofía, se me permite, que o fixo e que lo invisibilizamos, ¿no? Porque Simone Weil o fai, porque Spinoza o fai, porque hai autores e autoras que sempre se consideran menores e esos textos en concreto, cando, pero no, pero que aquí na experiencia concreta hay una experiencia concreta que podemos, digamos, convertir en lingüística y darle toda esta, digamos, toda esta potencialidad de crear un coñecemento novo. Pero ese un pouco era o objetivo do libro, é dicir, contribuir a unha reflexión sobre, bueno, os marcos teóricos das disciplinas, de todas as disciplinas, ¿no? Porque ao final sí que vemos el libro de Teresa More que lo aplica a primatología ou a lingüística, sempre que introducimos este prisma, pues las disciplinas por lo menos se descosen un pouco, y eso a mí me parece, vamos, un valor
importantísimo y que esperemos, ¿no?, en este mundo donde que también hay una crítica a confundir eso con decir lo que queiramos, ¿no?, en la sociedad en la que vivimos, en que cualquier cosa es válida. No. Una cosa es tener unos requisitos epistémicos o unos éticos o relacionales para que es un conocimiento que pueda ser más útil o no, y otra cosa es decir que todo conocimiento es igual, no sé, que los terraplanistas están al mismo nivel que a lei da gravedade, pero ese es outro debate, ¿no? Aquí no es una crítica a toda a construcción do coñecemento, sino aos mecanismos de construcción dese coñecemento, deixando fora pues, as experiencias concretas e colectivas eu creo que de toda a humanidade, porque toda é diversa, e construindo unha figuración, ¿no?, ideal que é co que habitualmente xogamos. E nada máis. Agora, despois nos fai o examen. No, despois o examen o ten que pasar o público, o querido auditorio. Eu aproveito por engadir así algunhas ideas, aunque creo que xa vos pois fuchedes pois moi concretas en algúns aspectos. Creo que é importante sinalar o momento no que aparece este texto, que dá conta dun conxunto de reflexións que non son novas, pero que de algún xeito parece que nun tempo estiveron esquecidas. E me refiro estrictamente nun contexto de crecente debate público sobre o papel da materialidade do corpo na construcción dos nosos itinerarios identitarios, no lugar que ocupamos do mundo, do que é lexítimo que poidamos facer en función do que se supón que define o noso corpo de nós. Neste contexto aínda seguimos pelexándonos con esta frase de Spinoza de nadie sabe lo que puede un cuerpo. Sí. Se queredes tamén recuperando esta idea de Busquets, tirando un fío a esta idea da academia activista, ¿no?, de la herida existía antes que yo, he nacido para encarnarla. Pois de algún xeito isto está presente neste libro. Posiblemente as epistemoloxías feministas en la que poderíamos discutir e comentar cal foi a súa recepción no noso contexto, seguimos tendo que debatir e que convencer a determinados señores de que o que facemos é o coñecemento filosófico relevante. Aínda neste contexto, que foi da recepción das perspectivas parciais do coñecemento, que foi da reflexión acerca do coñecemento situado, acerca da caída desta distinción entre contexto de xustificación e contexto de descubrimento, que era como tan clásica, ¿no?, na propia concepción heredada nesta idea dos filósofos de que o coñecemento é unha actividade que podemos realizar en solitario, como si o científico tivese a capacidade de abrir o libro da natureza e ler a linguaxe na que está escrita o mundo e identificar estas ideas con maior coñecemento científico, maior progreso social. Aquí hai tamén unha lectura dunha serie de valores axiolóxicos, ¿no? Entón non é únicamente que cuestionemos a neutralidade ou que cuestionemos a obxectividade, senón é que aínda non resolvimos un problema, que é a brecha, a fenda que inaugura con casar a materialidade do corpo co seu carácter axencial. O corpo é unha entidade pasiva, neutra, axena aos discursos que o construen, que o constitúen. A filosofía da ciencia tradicional clásica pois ten argumentado alrededor de tres operacións que lle atribuía a ciencia, ¿no? A ciencia describe fenómenos, os fenómenos son neutrais e obxectivos, están aí á man. A ciencia explica e a ciencia predice. Bueno, pois o que poñen de manifesto tamén as epistemoloxías feministas é que a ciencia produce. Existe unha dimensión productiva das prácticas científicas. Isto que produce a ciencia é, nun sentido trivial, teorías, que é o que xa sabemos que o análise que le van facendo estes señores, pero noutro sentido produce tamén os obxetos do coñecemento. E aquí cabe preguntarnos
como nos, como investigadoras ou investigadores que nos interesamos polas situacións que xeran opresión polo noso compromiso militante, activista, etc. Como nos, cando investigamos, producimos discapacidade. Como nos, cando investigamos, producimos xénero e producimos sexo. Existen programas de investigación sobre a diversidade sexual e de xénero, o sea, falando de uranistas, invertidas, invertidos, etc., pois dende o século XVII, pero moito antes. A transición dos modelos a outros non pon de manifesto estrictamente un cambio semántico. O que pon de manifesto, na miña opinión, é a pegada dos valores contextuais do coñecemento, é dicir, dos valores que producen un obxeto. En este sentido, se pensamos nas epistemoloxías queer, aquí sí que xa barremos pa casa, pois o mellor temos que preguntarnos tamén que unha epistemoloxía do queer é distinto dunha epistemoloxía queer, e mesmo pode ser distinta dunha terceira pata, non? Porque aquí está, ainda teño que pensarlo un pouco, pero bueno, unha epistemoloxía do queer implica reflexionar sobre non únicamente sobre os termos, senón sobre as conceptualizacións. Podemos falar de persoas gays, lesbianas, bisexuais, transexuais, intersexuais, nun momento concreto. As palabras teñen unha historia que se pode rastrexar ao longo dos actores, das prácticas variables que as puxeron en circulación. Falar de disidencia sexual implica outro marco. Se pensamos no queer no noso contexto, pois cando falamos de queer agora non ten o mesmo impacto que cando se falaba de queer, pois nese, pois por exemplo, nese curso, famosísimo curso na UNED en Coruña no 2003, no? Pois creo que a dimensión do que se estaba a falar era distinta. Pensar unha epistemoloxía do queer supón tamén pensar sobre cal é esa experiencia que vincula a todos estes suxeitos. No caso das epistemoloxías feministas, pois, por exemplo, no teu libro, Carme, está levada esta transición da experiencia das mulleres ao cibor. Que ven despois do cibor? Que somos despois? Pois, o mellor cabe pensar... Eu creo que o cibor sirve para eso, creo. O mellor cabe pensar na experiencia do armario, que pode non ser unha experiencia homoxénea, pero que construe ou que construía quizás neste momento menos do que quereríamos, que era o que hai unha proposta xa no xiro afectivo. Cando falábamos de Sara Ahmed, pois hai que rescatar toda a reflexión sobre as emocións feitas tamén no contexto queer. Halberstam fala do fracaso, temos a Edelman falando contra o futuro. Bueno, creo que hai como distintas vías nas que podemos tentar reconstruir esta experiencia, e incluso nos novos materialismos filosóficos. Aquí sí que me motiva moito pois o traballo de Karen Baraz, as ideas alrededor do realismo esencial, etc. O que parece que está claro é que o corpo non é unha figura inocua, e que a ciencia produce algo máis que aínda estamos tentando articular. E a teoría Crip? Bueno, a teoría Crip é o último eslabón dunha xenealoxía de estudios sobre a discapacidade, de estudios críticos que nace no contexto británico, e nace do contexto activista. O que é moi interesante é que a historia da discapacidade e a historia das disidencias sexuais e a historia das persoas racializadas é unha historia que transcurre dun xeito paralelo alrededor dos mesmos canales de circulación biomédicos. E as propias figuras, según se van articulando alrededor das narrativas científicas, poñen de manifiesto que non teríamos un concepto de muller sen un concepto de raza, por exemplo.
e sen todas as experimentacións que fixo, por exemplo, a xinecoloxía como laboratorio, coas mulleres esclavas, etc. Bueno, creo que aquí hai un melón interesante. Nun contexto moi concreto, hai que volver aos anos 70, tanto a ler as feministas aos 70 como que supuxeron os 70. Nese contexto, bueno, pois algúns movementos de persoas con discapacidade pensando como escapar da apisonadora do discurso biomédico, que creo que é unha experiencia compartida tamén como movimento feminista e como movimento LGBTI, construíron as súas propias ferramentas e as construíron mirando o que fixeran outras antes. Cal é o punto que distinguiron entre deficiencia e discapacidade? Deficiencia como equivalente a sexo, como a marca corporal, a estructura, e discapacidade como a construcción da opresión. O que supuxo que, en algún contexto, podemos argumentar que ambas estrategias que responden a un mismo movimento e que podemos pensar como un movimento de torcer ou pensar un movimento queer, estrictamente queer, caen no mesmo problema, que é o problema de non cuestionar o carácter pasivo, o carácter non axencial do corpo. E aquí é onde entran as teorías CRIP no caso da xenealoxía sobre a discapacidade e as teorías queer no contexto das xenealoxías feministas. Creo que é un recorrido moi paralelo. Bueno, pues este es un bom momento para darvos a palabra. Nos contaronnos moitas cousas, algunhas delas que supoño que máis novedosas que outras, máis interesantes que outras para os vosos intereses, máis que... Nada, están. Marta González en su texto tamén fai unha cosa moi interesante, que es cuando incorporamos a variables xénero a los estudios biomédicos, pero acaba producindo tamén discriminación a súa incorporación, que nos parece un logro feminista, e la vai vendo como en establecimiento dos medicamentos, por eso hai para que eso non se dá. É dicir, que tamén, bueno, as propias trampitas de cuando intentamos que solamente que todas as mulleres entren toda na categoría para os estudios clínicos, claro, gastar medicamentos. Cando o sexo importa e cando non. Se hai Claro. desigualdades que se construen no contexto de saúde pola diferencia sexual, e dende algunhas perspectivas feministas estamos cuestionando a diferencia sexual, como hilamos isto, como casa este debate. Entón, eu creo que parte do texto de Marta é moi interesante cando ela fala do que se esconde detrás do concepto de sexo. Ela, bueno, pois pon un exemplo da prótese de cadeira ou de rodilla, que, bueno, indicando como existen pois dous tipos de prótesis, non? Unha femenina e unha masculina, que se empregan en función do sexo do suxeito a intervenir, E non da longitude do fem. E o que esconde detrás desa variable de sexo é outra variable que sí é significativa para a elección da prótese, que é o tamaño do fémur. Entón, bueno, é moi interesante como ela especifica como en algúns casos hai algunhas variables que invisibilizamos detrás da variable de sexo. Para mí me pareció que es interesante porque como nos entendemos, no, pues vamos a tener a divulgación, os infartos de miocardio solamente estudian para... Es como, claro, pero ela va un pouco máis alá e di, sí, pero cuidado, porque tamén non é el sexo el que va a determinar, no, sino completamente, pues si no estás construyendo tamén xa unha diferencia que igual, pues en el caso das prótesis o así se analizar enfermedade e tamén estás construyendo unha diferencia que igual, pues a masa corporal ou outras variables, altura, tal, tendría unha importancia tan determinante ou máis que esa. Bueno, e da un debate moi interesante, porque es un debate al propio feminismo, ¿no? Y
a eso de que decíamos antes de que no podemos reducir todo a una construcción de una variable. A verdade é que, claro, como antes decía aquí que os anos 70, volver aos 70, bueno, un pouco despois, quero dicir, estamos no 2023, ou 24, perdón, xa choveu, non? Quero dicir, coñecemos un pouco as historias do feminismo. Eu me estaba acordando un pouco despois dos 70, así, tiña que tervos falado un pouco lles pedín os currículum vitae, entón teño aí, pero xa non o vou facer, pero, bueno, como Carmen tamén foi a directora da aula Castelao de filosofía moito tempo, eu creo que aí aínda non estabas, pero en uns anos 80, creo, finais dos 80, tal vez, ou non sei, a aula de filosofía trouxo Amelia Valcárcel. No, 94, en filosofía e xénero. 94? Sí, filosofía e xénero, sí. Sí, madre mía, pois non me parece increíble que nos 90 pasara o que pasou. No 94, sí, porque veu ela, veu Celia Amorós, veu a da librería de mulleres de italiana, a diferencia que en ese momento tenía moito renome, que tamén se montou ali unha pero aquela vez que tivo que vir a policía a sacar a era sacar 94, sí. Foi no 94. Sí, sí, por el marxismo. Sí, sería unha por el marxismo, sí. O sea, que fixadevos Amelia Valcárcel, que ahora un pouco, francamente, esta Amelia, pues como que nos dá pavor e horror no, pero en aquel momento, o sea, tivo que vir a policía sacala do lugar do auditorio, porque amenazaban casi con linchala, o sea, imaginadevos, o sea, o carácter revulsivo de aquel feminismo. Pensei que era nos 80, porque casi non dou crédito retrospectivamente que fora nos 90. Sí, porque además se me acuerdo hasta donde estaba sentada, porque claro, fue todo tan violento, ¿no? Todo. Y además, ¿sabes? Como ella, ¿no? Que si es como ahora, mire usted, si tiene algún problema, que den tiritas, ¿eh? Si le causan alguna ferida, o sea, ya fue, sí. Pero vamos, a la yugular, pero los compañeros nunca escoitaron a una mujer que los pusiera en su lugar de todo lo que sabían del marxismo. Y ella, bueno, es que repartió todo, bueno, realmente sabe muchas cosas, ¿no? Entonces repartió, vamos, pero fue muy violento, se levantaron, hubo que chamar al orden, bueno, pues. E bueno, entón o feminismo ten unha historia, non? E o que nos parecía absolutamente rompedor, e Amelia Valcárcel era absolutamente rompedora en aquel momento, pensaba que eran os 80, porque nos 90 xa estaba o mundo en outro sitio, non? Pero bueno. Bueno, pero en Pontevedra sabes que as cosas peatonal chegan máis tarde. No 2000, cando foi o tema de mulleres de Córdoba ao encontro fixo mesmo. E era en Córdoba e estábamos ali 50.000 e pasou o mesmo. E éramos mulleres e antes se montou un lío tremendo. Sí, bueno, ela tiene capacidad tamén para os líos, sí. E bueno, eu o sea, bueno, isto viña que eu estaba lendo estes días, bueno, volvín a ler porque estábamos María Jesús Fariña e eu estamos escribindo unha cousa para o noso alumnado de crítica literaria feminista, non? Como abordar porque María Jesús xa se xubilou hai 2 anos e eu estou a punto, entón para que se quede, para cando non estemos nós, que saiban, que sigan sabendo como se... E entón eu volver ás francesas e decía, estas que falaron da critique feminine, non? A escritura feminina e dese feminán, e claro, retrospectivamente casi dices, é increíble, o sea, isto xa non vale nada, case, non? Pero é alucinante en aquel momento, sí, o importante que foi e as cousas que nos permitiu pensar. Dende aquí, ás veces agora dis, isto é puro esencialismo e a veces incomoda, como agora incomoda tantísimo, pois Amelia, por exemplo, non? Pero sí, pero foi necesario. Sí, e casi non xa como que caeu no esquecemento, pero sementou cousas, non? Que nos trouxeron ata aquí, non? Entón o coñecemento construído como un diálogo permanente, este pensar o que pensamos, non? E repensar, non? Estar en aberto, en diálogo, non? Ese conocemento que se construe xuntas. Sí, esa é a idea de Haraway, que eu, o sea, creo, porque volvín a ela últimamente,
Y yo creo que él, ainda que no lo incorpore, bueno, o sea, que el Cibor sigue siendo un espacio para construir mundos disidentes. Creo que hay esa idea en él hasta, pero bueno, estos que tengo cariño, estos cariños intelectuales, sí. Esos son, pero eu sí que a beso y a beso intentando, ¿no? Y la idea de parentesco, que es una idea tan potente, dice, ¿no? Porque crear parentesco, porque entre nos sí que ocurre, ¿no? Con otras especies, y, claro, y con el Cibor, es una idea que además rompe, ¿no? Los conceptos clásicos antropológicos de la familia, y nos, bueno, me parece que también, que una idea que está ahí y que evolucionó bien, ¿no? Que no se quedó como otras pensadoras que estamos diciendo aquí, sino que ella fue acompañando las cosas que iban sucediendo e intentando buscar nuevos conceptos y nuevas claves, y bueno, eso, una relación, claro. Eu creo que hai un problema de xenealoxía, o sea, creo que hai un problema de xenealoxía. Cando no Consello, no arquivo, nos atopábamos os carteles das xornadas, estábamos naquele momento organizando o primeiro congreso da Rede Galega de Estudos Queer. Estábamos ali vendo o arquivo no Consello e todo eran primeiro congreso de primeiras xornadas, era como levamos 30 anos facendo unhas primarias e todas se chamaban igual, ademais, xénero, sexualidade, bla bla. Non, o sea, que 30 anos facendo o mesmo. E a min neste punto sí que estou agora como obsesionado cos 70, ¿no? No, pero ten toda razón, sabes que a maestra autoridad en el plenario, a presidenta, la exposición top más pedida en todos los sitios del mundo mundial es Sen Cancelas. Es el éxito la que va, o sea, ni Alfonso que costó un pastizal es preciosa, ni nada, o sea, a más pedida e a más demandada de todos os centros, concellos que non podemos dar, o sea, perdona, pero é a más demandada, é dicir que a xente quere saber que hubo, o sea, que hai genealoxía. Realmente. Claro, eu estou agora obsesionado cos 70 porque estou con Firestone a tope. Claro, sí, isto ven polos debates co tema do abolicionismo, ¿no? Porque o abolicionismo tamén forma parte da xenealoxía queer. E temos aí pois a Mario Mieli, que vai ser traducido agora, bueno, pois estará a punto de sair o texto, a Hockengem, que tamén mantiña posicións abolicionistas. Bueno, onde está neste momento o abolicionismo da familia, por exemplo, no? que foi unha pedra clave na construcción do movimento feminista americano. Ata Betty Friedan, que logo se retractou, foi abolicionista da familia, no? A abolición da familia forma parte da nosa propia xenealoxía tamén queer, porque é un dos lugares onde situamos o ter que fuxir da casa, bueno, as historias que xa coñecemos. Entón, bueno, creo que hai que recuperar algunhas voces, non? No noso contexto político, pois non hai ninguén que este reivindicando unha posición abolicionista coa familia. Xa abrazamos este imperativo de que a familia é un lugar feliz, ¿no? Que di Ahmed tamén. Entón, bueno, estou aí un pouco como obsesionado con este tema da xenealoxía. Te voy a insultar ou te insultar con Ahmed. Eres un aguafiestas, un feminista aguafiestas con esta da familia, o sea, jorobarnos aquí a 24 de diciembre. Exacto. Bueno, pues igual esta xente non sei, querrá ir dormir. Non sei que queredes facer. Hai algunha temática que vos aínda quede así como algunha cousa que querades comentar? Bueno, eu quero aportar que dende as non monogamias sí que se cuestiona o tema da familia bastante na actualidade, sabes? Eu creo que sí que é un debate que está ainda en cuestión e, bueno, como dicías que actualmente igual non, pero creo que sí, que é un tema importante ese. A tope con as non monogamias. Bueno, eu tamén vexo así un pouco raro pensar que no LGTBI, etcétera, haxa lugares de esencialismo. En este momento eu dubido bastante. Bueno, eu creo que é un debate, Bea. Pero creo que sí. Fai 2 días tiñamos a unha estrela pop
o sea, bueno, claro, 2 días non, xa fai No, un bueno, tempo, tanto pero, la veo. o Born This Way de Lady Gaga, que era, ¿no? Unha reclamación dos espacios esencialistas, sí. Yo creo que puede existir, es decir, creo que es necesaria una lupa, sí. A ver, habría que ir a los textos, ¿no? Y a algunas das autoras, pero, bueno, creo que nos falta esa señalosía en moitos dos textos para entender como se construyen os conceptos, e a veces tamén é verdad que caemos en el esencialismo como un criterio político, porque tamén necesitamos divulgar, necesitas activismo, necesita enganchar, digamos, enganchar coa xente, e a xente, a ver, tiene una tendencia ao esencialismo, o sea, y a entender las cosas, vamos, no, es que porque si es así, porque es naturaleza o porque está, eso da como paz. Ah, pues fíjate, no se puede hacer nada. O sea, lo dice el Papa, nada, más que, bueno, pues a chantar con esto. Entonces, el esencialismo creo que está como muy en la vida cotidiana, ¿no? Y entonces creo que puede ser una estrategia política, pero que, no, igual nos textos que nos más trabajamos, no, pero a veces en algunos discursos, bueno, y en los discursos de lo trans podríamos ir a una revisión de, bueno, y a psicología, que hay todo que... Pero bueno, eso es para otro día, porque creo que es un público muy atento y pobre, hay que darles un respiro, tomarnos un viño y brindar por las epistemologías queer, o epistemologías do queer, o epistemologando queerizándonos. É unha idea boísima esa, veña.